Un animal que si se atopara en Galiza, de seguro formaría parte da maioría de lendas da nosa terra. O lobo de crina, un ser que podería camiñar polos montes de Galiza sen desentonar entre meigas e trasnos. O cánido máis alto do mundo. Tan alto que se o ves de lonxe pensas que é un cabalo que o deixaron mal rapado en Sabucedo. Un corpo esvelto e elegante, como se un raposo e un cervo decidisen facer un intercambio de ADN nunha noite tola de lenda. Non é un cazador feroz, cuns andares que parecen sacados dunha pasarela de moda salvaxe. A súa dieta está baseada en froitos e pequenos animais, e de vez en cando algunha galiña despistada se non hai ningún paisano cun pau preto. Se este animal vivise en Galiza, seguro que teríamos lendas sobre el roubando filloas ou aparecendo entre a brétema das fragas confundido cunha criatura máxica. Quizais mesmo fora o verdadeiro culpable de que a Santa Compaña camine tan lixeira. O lobo de crina é unha proba máis de que a natureza nunca deixa de sorprender, un animal que desafía as nosas ideas do que debería ser un cánido. Tan elegante como estraño, tan misterioso como fascinante, se tivese DNI galego, seguro sería o claro competidor do gatipedro. Saúde, natureza e que non vos pille o gatipedro.